que vai ter lugar principalmente aquí, nun número moi importante de localidades, un número moi importante de concellos galegos, pero tamén, como explicaremos agora, ao longo de todo o mundo, non? Porque realmente, pois, unha vez máis, a Plataforma Cidadá Queremos Galego, a pesar, non, de xa termos pois un tempiño transcurrido desde o momento da nosa constitución formal, está a colleitar xa nestes momentos previos, nestes momentos preparatorios desa movilización expansiva do 17 de maio, un novo éxito organizativo que se concreta pois en moitas persoas, en moitos colectivos, en moitas localidades, mesmo en moitas comunidades da emigración que se están achegando a nós e que están anunciándonos que se van sumar tamén a esta convocatoria, a esta movilización cidadá expansiva que, como dicía, non solamente vai levar ese lema común, ese lema unitario que temos este ano, paremos os ataques contra o galego, aquí a dúcias de concellos do país, senón tamén pois a moitos puntos no exterior, non? Neste momento temos xa confirmadas perto de medio centenar de localidades, perto de medio centenar de puntos xeográficos distintos, a maioría evidentemente aquí no propio país, que xa sabemos nestes momentos afirmativamente que van celebrar actos o próximo día 17 de maio, o próximo martes, dado que vai ser unha movilización de carácter simultáneo, ou que iso pretendemos, a maioría dos actos van ter lugar ás 12 da mañá, con algunhas pequenas excepcións, neste caso unha das excepcións que si quixéramos salientar, que si quixéramos facer notar, é a de Santiago de Compostela, que neste caso vai ser ás 11:30 da mañá. Neste caso, o que se vai facer en todos eses puntos xeográficos van ser concentracións cidadáns en lugares emblemáticos e céntricos de cada vila, de cada cidade, animando a toda a cidadanía que participou nas últimas manifestacións convocadas pola Plataforma Queremos Galego, que saiu á rúa ata en 4 ocasións diferentes neste último ano e medio para defender a nosa lingua, a nosa cultura propia. Animámonos desde a plataforma a que tamén o fagan, non en sitios tan dispares, pois como poida ser as grandes cidades, a Coruña, Vigo, Ferrol, Ourense, a propia cidade de Compostela, tamén localidades de tamaño mediano, como poda ser a Estrada, como poda ser a Llariz, como poda ser Celanova, como poda ser as Pontes, Arteixo, Cambados, Cambre, Carballo, e moitas outras. En tal caso, despois, pois tamén vos achegaremos a listaxe completa das concentracións e dos actos confirmados até o momento, e logo tamén pois en lugares importantes da emigración, non tan diferentes, tan distintos como poida ser Madrid, Barcelona, Belfast, Bruxelas ou mesmo Bos Aires, non? Que inda que non apareza na listaxe como lugar confirmado, xa esta mesma mañá nos confirmaban que tamén celebrarán unha destas concentracións expansivas. Por lo tanto, como dicía, un novo éxito organizativo da Plataforma Queremos Galego que, por suposto, lle temos que agradecer a todas as persoas, a todas as entidades e colectivos que conforman esta plataforma, este amplísimo movimento cidadán en defensa da lingua propia, non? Que demostran que hai unha sociedade viva que quere e que defende a súa lingua mesmo cando as institucións autonómicas de autogoberno están a facer todo o contrario, non? Pola miña parte, pois, en tal caso máis nada, deixo vos xa co compañeiro Carlos Callón, portavoz da plataforma e presidente da mesa. Moitas grazas por asistirdes a esta conferencia de imprensa. Como vedes, xa eses alrededor de 50 concentracións que se van desenvolver o 17 de maio, o día das nosas letras, ao longo e largo de todo o país, e tamén en lugares emblemáticos, non? Como pode ser, por exemplo, que a xente non esqueza que a concentración de Nova York vai ser ás 5 da tarde e non ás 12 do mediodía, ao pé da Estatua de Liberdade, a ver se nos dá tempo a chegarmos até ali, pero vai ser, desde logo, tamén unha concentración emblemática para lle facermos chegar desde diferentes lugares do noso país, pero tamén de todo o mundo, pois a mensaxe ao presidente da Xunta de que debe parar dunha vez os ataques contra o noso idioma. É unha data de afirmación, o Día das Letras, é unha data de afirmación de que temos unha lingua propia, de que temos unha cultura de noso, e lamentablemente tamén é unha data de denuncia contra os ataques que está a desenvolver nestes momentos quen debería ser o primeiro defensor do noso idioma, Alberto Núñez Feijóo, que está a ser lamentablemente o seu inimigo público número 1. Desde a Plataforma Queremos Galego non imos calar a boca ante esta situación. Se o goberno actual mexa sobre a nosa lingua, nós o que non imos facer é dicir, desde logo, que chove.
Paso a ler o manifesto que se vai ler tamén en todos estes 50 actos, os cales ainda se van ir sumando máis nos próximos días e que poderán estar actualizados na páxina da plataforma Queremos Galego. O manifesto leva por título o mesmo lema da convocatoria: Paremos os ataques contra o galego. As galegas e os galegos festexamos no Día das Letras o feito de termos un idioma propio, milenario e fértil. Celebramos a lingua que nos une, a fala que herdamos e queremos deixar en herdo, a escrita que nos pensa, nos canta e nos soña. Mas neste Día das Letras do ano 2011 non só podemos festexar e celebrar. Tamén nos vemos na necesidade de chamar a atención sobre os ataques que está a recibir nestes momentos o noso idioma. Estas inxustas agresións poñen en perigo o futuro da nosa lingua e da nosa cultura, ademais de debilitaren gravemente a convivencia e a cohesión social do país. Temos que erguer a nosa voz para denunciar que a indefensión dos nosos dereitos lingüísticos é maior desde o momento en que a persoa que debería ser a primeira valedora do noso idioma, o presidente da Xunta, é o seu inimigo número 1. Desde que Alberto Núñez Feijóo tomou posesión como presidente do goberno galego, hai xa 2 anos, a Xunta aínda non adoptou ningún mísero adianto para a nosa lingua en ningún ámbito. Ben ao contrario, desde 2009 estamos a ver como se tenta facer, pola vía dos feitos, que o galego deixe de ser na realidade lingua oficial. É difícil facer unha listaxe de todo destruído, mas recordemos cando menos algunhas cousas. A pesar da oposición dos sindicatos, o PP aprobou en solitario unha reforma da Lei de Función Pública, que elimina, de feito, o galego como requisito, colocando nunha posición secundarizada a respecto do castelán. A pesar tamén do rexeitamento dos sindicatos, das asociacións de nais e pais, das asociacións estudantís, das institucións culturais do país, do Consello Escolar de Galiza, etc., a Xunta aprobou un decretazo contra o galego que supón o modelo educativo máis retrógrado e máis regresivo de todo o Estado español. O galego é o único idioma de todo o Estado español que ten prohibido o seu uso en determinadas materias do ensino. Nestes momentos, só 10% da educación infantil das cidades é en galego, a pesar de que o solicitaron 40% das familias. Na Administración de Xustiza, a Xunta distribuiu un programa informático que desde maio do ano pasado impide usar o galego. A Xunta ordenou aos centros de ensino que se desfixasen de 190.000 libros de texto gratuitos para as familias, adquiridos pola propia Xunta na anterior legislatura e que teñan unha vida útil de 2 anos, de 2 cursos máis. O motivo é que estes libros estaban escritos en galego. A Asociación Galega de Editores calcula en 3,8 millóns de euros o valor dos volumes desbotados, que nunha parte volveu financiar a Xunta cun diñeiro público que sería moi necesario para outros cometidos e que tiveron que cubrir as familias no resto. A Xunta de Galiza, que tanto vende austeridade, leva malgastadas cantidades inxentes de diñeiro só en tentar reducir o galego no sistema educativo. A eses 3,8 millóns de euros de libros de texto inutilizados, hai que sumarlle os 40.000 euros que custou mudar as galescolas en Galiñas Azuis, segundo cifras oficiais, ou os 160.995 euros, tamén segundo cifras oficiais, da pseudoconsulta ás familias. E un longo etcétera. A presión social logrou parar unha campaña sobre o decretazo que a Xunta xa tiña adxudicada, por valor d'1 millón de euros, mas descoñécese a indemnización, aínda a día de hoxe descoñécese a indemnización que a Xunta afrontou pola suspensión do proxecto. O presidente da Xunta ameaza con derrogar a Lei de Normalización Lingüística, aprobada por unanimidade no Parlamento galego hai case 30 anos. Quere que os nosos nomes de lugar deixen de ter como forma oficial a propia, a galega. A vida cultural galega, nas súas diferentes expresións, audiovisual, teatro, música, etc., está a ser minusvalorada e desprotexida pola Xunta, ao mesmo tempo que desprezada e infrarrepresentada na compañía da Radio e Televisión Galega. A pesar de que o Estatuto de Autonomía sinala a obriga dos poderes públicos galegos de potenciar o uso do noso idioma tamén no ámbito informativo, moitos dos medios que utilizaban con normalidade a nosa lingua viron na obriga de fechar. A Xunta deu de baixa as suscricións e negouse a por publicidade nos xornais electrónicos ou impresos que usaban o noso idioma e daban unha visión da realidade diferente á oficial. Debemos denunciar con claridade que esta política pon en perigo a liberdade de expresión. O poeta Lois Pereiro, a quen lle dedicamos este ano o Día das Letras, din un dos seus poemas:
A amizade protexe e o amor cura. O odio contaxia e fire. A indiferencia mata. Apliquemos estes versos á nosa lingua. Fronte ao odio e fronte á indiferenza, o noso amor. Paremos os ataques contra o galego.